Pois moi boas tardes, outro día máis de cuarentena. Bueno, acabo de anunciálo nas stories e tamén nas publicacións normais de toda a vida de Instagram, que hoxe temos a unha persoa que me pediste desmoito, pero que hai un problema, que a min escapaseme un buquiño o tema, porque eu non controlo moito do seu estilo musical, da súa liña, non? A mellor é porque son un pouco bello e clásico, pero estaba lento as vosas preguntas, non entendía moitas delas, e que shit. Vai estar complicado, eu tirarei por outros lados, pero bueno, irei publicando as vosas preguntas igualmente. Espero que bueno, que se sen de axude e o pasedes ben. Pois, a ver se anda por aquí xa, Chicho. Pois, en canto estea por aquí, conectamos xa con él. Nada, iso, que estou totalmente perdidísimo destes estilos de xéneros e tal, o tema do trap e tal, pero ben, aínda non entrei moito nese mundillo. Pero bueno, xa temos por aquí a Chicho. A mí a todos estás agravando moitísimo, ¿eh? Non sei se te deixa o coronavirus, esperemos que non. Pois a descarga. Boas! Momento, Cambia de cámara. Boas! Que tal? Moi ben! ¿Qué tal levas esto de estar pechado en la casa 24 horas? Bueno, pues ni tan mal, ¿no? O sea, hacemos un montón de cosas para entretenernos y tal, entonces pues tampoco. Tampoco es tremendo, desde mi punto de vista. No sei se a xente que nos está escuitando ben, pero escuitoche moi baixiño. Non sei se a mellor co micro está tapado con algo, ou non sei. Pero escoitote moi, moi, moi baixiño. Por iso, non sei se os demais te están escuitando. Así escoitame mellor? Un pouquiño, sí. Sí que se escoita un poquinho baixo, sí. A mellor a chegarte un pouco máis ao móvil ou ao iPad. Ahora sí que non se escoita nada. Vale, oh. Escoítase pachi pachá. Chega con un retardo un pouco. Hola, hola, hola. Ahora ven. Ahora sí. Vale, ahora perfecto. Bueno, moita xente pediume que te trouxera estos directos así de cuarentena. Pero que me pilla un pouco despistado a min, porque a mí o teu xénero escápaseme, pero al de lonxe. Porque hoy non empecé a toquear estas novas tendencias. Pero bueno, para eso estás aquí, para que expliques un pouquinho que é o que tocas, de onde sai este tipo de xéneros. Pois non sei, eu creo que... A ver, a mí o que me gusta e o que escoito en casa... sobre todo para pasarlo ben, pois merengues e mambos e tal. Entón, pois bueno, eu intento facer algo parecido cos medios que teño, porque bueno, este tipo de xéneros normalmente ou os meus referentes son todos con banda ou casi todos con banda. E eu como teño que facerlo solo, pois electrónica e pa diante. Cando se che ocorreu a ti, en plan, mira, que disto no país non hai, pois se ten que facelo, pois fago eu. A ver, un pouco eso xa nos pasara con Esteban y Manuel, porque, bueno, de repente a cumbia como que empezou a ponerse a hostia de moda tal, e nos, pois molábanos e consumíamola e tal, e dixemos, pois tío, tampouco é tan difícil facer cumbias, non? Quero dicir, así que pois investigues un pouco e tal. E empezamos a facer cumbias e, bueno, despois cando se acabou Esteban y Manuel, pois eu o mellor
o non ter, bueno, pois non ter o meu compi para facer según que cousas, pois aínda evolucionou máis o rollo electrónico, entonces aínda máis merengue, menos cumbia, pero bueno, que ao final o que importa é que dé para bailar e así. Claro, é que ti tocas xéneros que son pois moi, moi, moi interesantes á hora de moverse, non? Que é o tema do verbeneo. Claro, ti xa, sempre, polo que acabas de dicir, xa che molaba ese rollito un pouco de tema da verbena, o tema de, pois, sons latinos. É dicir, que a ti xa che naceu, xa che ven de atrás, eso era, pois, compartilo co mundo, polo que estou vendo. Home, sí, non sei, eu, joder, toda a miña adolescencia a pasei, o sea, toda no, pero unha das cousas que máis me molaba era ir ás discotecas a escoitar electro latino e danzas cuduros, joder. E que eso é o puto máis. Entonces, pois, bueno, todo acaba, non sei, é gracioso, a mí mola, meu paso de puta madre en casa cando fago, entón, a darlle duro. Tamén hai algo curioso. Unha cousa, escoitase guai agora. Sí, sí, es perfectísimo. Vale. Que pasa unha cousa entre ti e Maiseu, que ti e Maiseu xa nos coñecemos, dende hai moitísimos anos, ademais. E non me dei de conta, porque cambiaches bastante. Eu tamén, claro. Ti eres do Xoio Mirezón. Sí, claro. Eu tamén. Ti eres un ano. Compartimos corredor, e creo que incluso houve unha vez así como un evento que fixeran no instituto onde estaba descantando uns cantos, e non sei se ti serías un deles tamén. Estaba Diego Prado e por esta xente cantando. Hostia, pero ti de que ano eres? Eu do 92. Ti eres un ano menos. Ah, vale. Dous menos. Pero ti non coñeces ao meu compi de Boyanca, Cibran? Pois pode ser tamén, pode ser. Porque el iba a ser Mirezún tamén e era un ano maior que ti. Ah, pois, o meu sí que coñece que surche que hasta que me dixeron era este rapaz, eu non me decataba de que eras ti, en serio. Dixen, hostia, Guto Ortiga. Pues sí. Bueno, e o irmán de Fiz, que toca o Mundo Prestigio, era un ano máis novo que ti tamén, iba a ser Mírez, que se hostia. Chamaba Fiz. Vaya, vaya collita xa ir onde xa ir Mírez un, Sí, representando. Sí, sí, totalmente. Pois pues alegro de ter coincido ahora anos máis tarde. Por aquí preguntan un pouco tamén enfocado a túa liña musical, ¿no? Se o verbeneo está resurdindo, se é que algún día esmoreceu. Eso iba a decir eu, es que algún día se ha ido. Tienes no, moito día orquesteiro. Home, sempre que podo, sí. A ver, estes anos pues, vou estar tocando como pues no verán, estou por aí, non vou a tantas, pero bueno, sí que é un dos meus grandes, unha das minhas pasiones. Onte preguntaba a Isabela cal era a súa orquesta favorita, porque tamén lle gusta, pues iso, non? As verbenas e tal. E ti cal é a túa favorita? Se tuveras que escoller un top one de orquestas galegas... Que dixo ela? Ela dixo moitas, pero a principal, os Satélites. Satélites. Pois a mí, a ver, é que a verdad son moi impresionable e todo o rollo, o panorama París de Noia. É que as bengalas poden, che? Sí, sí, bengalas, tirolinas, peña colgado teito e tal, eso é es lo mío, eso é es lo mío. Entón, pois non sei, con riesgo de fraudar un pouco a peña, panorama París de Noia para mí... O que pasa é que é casi como ir ao cine. Chega un punto no que tampouco dá moito para ver aí o que está pasando. O sea, tampouco dá moito para bailar porque tens que estar mirando así e flipando sí. Todo o rato. Pero bueno, despois dúo musical que poñían por aí nos comentarios de La Cruz Show. Eso é o máis que eu vi nunca de La Cruz Show. Preguntan por aquí... Se pensas que a verbena está se botando a perder. Está perdendo a calidade que tiña antes ou ti consideras que sigue, bueno, mellorando ou estable? Bueno, que eso depende de moitísimas cousas. O sea, un depende do que entendas tú por verbena, sabes? E outro... A ti que é a verbena?
joder, pois para min é, non sei, como unha expresión popular, pois non sei. Uf, a ver, hostia, buena pregunta, o sea, para mí unha verbena é un campo da festa, unha cantina, unha orquesta e tal e cual. Que despois, claro, está super, digamos, é un concepto que, claro, cada un como pensa así o que dá gana, pois tal, pero non sei, verbenas houve sempre. O sea, as festas en Galicia sempre foron verbenas, vaya. Entón, pois non sei. E a calidad, home, as verbenas tampouco, o sea, as orquestas tampouco foron nunca Dream Theater, sabes? Nin unha movida aí... O sea, que sí, que claro, que ten a súa complexidade musical, pero ao mesmo tempo sempre, o sea, é totalmente popular e que todo o mundo entende e eu que sei. E que eu con estas cousas, a verdad, que non me rayo moito e tal, o sea, eu quero decir, a mí mola máis orquestas, a mí mola máis mambitos, e pa diante, sabes? Non só pas as verbenas, tamén, bueno, tantes xa chamando, bueno, para diferentes festis e cousas así. Preguntan por aquí, xa que o Bad Bunny vence ao Son do Camiño, xa que o Son do Camiño vai se poder... Bueno, este ano vais a poder abrir. Unha colaboración con Bad Bunny no Son do Camiño. Hostia, se el quere, me cago en 10. Eu encantado. Non sei eu se Bad Bunny escoitaría a Ortiga. Me dá a mí que non, pero bueno. A mí molar me molaba. Benito, si estás dispuesto, a tope. bueno, se alguén da conseguido chegar de algún tema de Ortiga a Bad Bunny, pois o gallá. Hombre, eu agradezo, yo. Recomendacións musicais, un tema teu que todo o mundo debe escuitar. Meu, madre mía. Pois non sei, gustaríame... Buah! Gustaríame que escoitaran Vicky Polar, que é a primeira banda que tuven aí con, bueno, con chavales e tal, que, de feito, un é o irmán de Cibrango do Mundo Prestigio. E, bueno, unha canción que se chama 42, que está no... no van... Espera, vou a coller aquí e vou a escribir nun comentario o Bandcamp. E a canción é 42. E creo que mola... Como se chamaba o grupo? Vicky Polar. Era heavy metal. Entonces creo que está guai, porque eso, era así como heavy metal. Acabo de poñer o enlace aí. Era heavy metal e pois molaba, que flipas. Entón, pois creo que é curioso ver que non sempre fueron merenguitos e... Fíjalo, como se fija? Vale. Tengo que fijar tú. Sí, pero tenía que escribir luego. Pues a ver. Nah, da igual. De eso pues, después ponen un story, eso así. Claro, das así para arriba con dedo, si no, tengo que ir a ver. No sé si es pero bueno. O álbum completo de Vicky Polar 42. No, pero a canción que é 42. Non sei que 42. É a 4, creo. Ou así. A 4 é Ícaro. Non sei se é o mesmo... Pero eso é de cando non estaba eu. Cando... Hostia, cago en día. Non sei, bueno, despois xa miraremos. Xa despois a buscaría e xa a poñerei para que todo o mundo poda escoitala. Vale. ¿Qué más preguntillas te dan por aquí? ¿Qué canción de orquesta es tu preferida sobre todas las que hay? Pues no sé, sería... Hostia, es muy difícil eso, ¿eh? Pero no sé, así un merengue más rapidito. Non sei, un... É que Polvorete é moi mítica. Ah, da Ventanita.
A la ventanita gustame bastante. Después, hombre, el venado y esas cosas. Hombre, de... Desde que me dejaste, la ventanita del amor se me cerró. Eso está guapo. Gústache pues este tipo de músicas, bailalas también. Si alguien te saca a bailar una bachata, tidas, lleven. Eu son máis de mirar, a verdad. Eu son... Sí, sí, amigos, tome estar así, en unha esquina, observando así a peñita, dicindo, guau, está... Sí, todo está perfecto, todo está salindo guai. Pero no, o sea, eu bailo por dentro e bailo mentalmente, pero así tampouco. Preguntan por aquí se podes contar unha anécdota. Non sei se tens algunha anécdota así de verbeneo que podes contar. Anécdota? Pero de que tipo? A que ti creas que se esa ben contar e outras que non. A ver. Uf. A ver, que... Ah, bueno, hai pouco fomos a gravar un videoclip a unha orquesta, eso estuvo guapo. O sea, con Boyanca Costova. E estuvemos aí pola noite na París de Noia, que molou bastante. E bueno, hostia, tampouco... Eu non son moi divertido, verdad? Ahora, pues mira, unha por aquí preguntan directísima por que molas tantísimo. Ti crees que non é divertido? Ou pensas que non o é? Non sei. Eu... Non sei, o que si fago que, o que me presta sempre. O sea, obviamente sendo... respetuoso con todo o mundo, pero bueno, non sei, supoño que un pouco por eso de que non me importa, o sea, estou na miña casa facendo as miñas movidas e tampouco teño aí unha influencia externa de nada, sabes? Entón, pois, eu estou as miñas e supoño que eso será o que mola, ¿no? E non crees que sabes, ao mellor unha certa influencia sobre bastante xente? Ostras, pero eso é unha responsabilidade, eh? É un paso desas movidas, é verdad, eh? A mí... Eu non son exemplo de nada. Eu son bo chaval e tal, pero exemplo de nada, eso sí, eh? Pero, a mellor, sin quererlo, estás haciendo influencia non para moita xente. Eu lembro, se non me engano, foi rematando o verán, pode ser, nun concerto que hubo no campus, que estabas ti, se non me engano, pode ser. Ah, con Novedades Termina. Pode ser, non estabas tú por ali? Sí, eu toquei unha canción aí. Que todo o mundo estaba alá, ninguén estaba polo centro de Santiago, todo o mundo estaba no campus. É dicir, que arrastrar xente é ser influente. Ostras, pero eso era Novedades Termina, eh? Que son bueno, os outros apóstoles. Non sei, mira, unha anécdota que sí que podo contar dese día... É que eu tocaba, pois non sei se era a canción 19 de 22 ou así. E claro, pois desde que empezou o concierto hasta que me toca a min, tardo a hostia. E eu fun por aí cos meus amigos, tal. E de repente sona a canción xusto de antes de que me toca a min e eu estaba na outra punta do campus, en plan... E aí empecé a correr, o sea, todo o que me deu o corpo, e cheguei xusto para, en plan, pimba, chegar e tal, e foi terrible, verdad? Hostia. Pero saliu molou. E che dicir que ao mellor ti non, ao mellor para ti non tuvo repercusión, que ao mellor puido ser Novedades Carmiña, pero eu lembro que, por exemplo, as miñas amizades en Instagram tiñan moitísimas historias de momentos teus, salín, cantando e tocando. É dicir, que eu aí fui cando te descubrín, te conste. Ese día que todo o mundo me asoballaba con historias túas, descubrínte. Pois non sei, eu solo fui a tocar a Santiago Boy aí ao final do concierto e pouco máis. Ou ese día toquei eu tamén? Non sei. Ostras, pode ser que tocar eu tamén? Non. Pode ser. Eu que sei. Preguntan por aquí, creo que es falaches antes dun videoclip. Chicho, cando sairá a luz a rodaxe de Morás?
Ah, pero eso de Boyanca costaba, non é de Ortiga. Pero ah. Eso tiñamos aí unha movida toda guapa montada de promo e tal, pero el maldito coronavirus nos lo ha tirado abajo. Entón, a verdad, pois, non sei, creo que, o sea, estamos mirando para ver se se pode recuperar eso, como facer, pero bueno, eu tamén, a mí o que me gusta é sacar canción, o sea, responsablemente e tal, pero se hai que esperar non sei cantos meses para que alguén nos faga promo de algo, ainda que este moi guai, eu prefiero sacar xa as cancións, que así se escoita todo o mundo, pasase guai, xa o verán, pois xa sabe a peña e xa o pasamos mellor, e bueno, pois eso. A miña opinión. Preguntélle estas semanas así aos diferentes artistas sobre a situación, ¿no?, do coronavirus, que vai cambiar este verán, vai non cambiar por completo, pero eu xa sei que vas a responder o mesmo, non, que é unha putada, joderon todos os bolos, pero ti te has pensado mellor facer outro tipo de concertos, non? Por exemplo, ahora está moi de moda facelos en streaming ou compartir eso, non, os teus temas de outra forma diferente. Non sei, eu a verdad, pois eso, tiña pensado pois o mellor sacar algún material e tal, como de Boyanca e así. Pero que, bueno, sei, é que eu a verdad, non creo que non estou nada concienciado coas posibles consecuencias de despois, sabes? Porque eu simplemente digo, a ver, que sí, que é unha liada, é un putadón, é un tal, pero un mes de parón e despois, joder, con un mes e medio ou así, tendo cuidado, pois tampouco debería haber ningún problema. Claro, eu, como son un puto ignorante que estou aquí na miña casa, que cojones vou saber eu, sabes? Pero desde a miña ignorancia e a miña desinformación, sin fallo. Preguntan por aquí cal foi o concerto que máis che gustou dar. Concerto que máis me molou. A ver, un quegardo así a tope de power no corazón é o de cando presentei o disco na Mala Testa, que a verdade é que molou a hostia, porque eso é a primeira vez que a peña pagaba entradas por verme a mí en Santiago e, jová, acabamos a sal, o sea, encheus a sala, que para mí eso é impensable, sabes? Quero decir, Mala Testa coi moitísima peña, sabes? E eu na vida me imaginei ni siquiera, pues eu que sei, home, igual 200, pues podían vir, que era un día bo, pero eu que sei, encher a sala, tío, parece exagerado. E además era para verme a mí, o cual é moi exagerado tamén, sabes? E disfrutei, no que flipas, a verdad. Ese, eu aquí. Pois, pues, amigo, sí que vas a ser influencer, de verdad, ¿eh? Ainda que non o queiras. Bueno, bueno, pero que a peña que veña educada da casa, ¿eh? Que despois non me boten a mí marrones de nada. Preguntan por aquí se segues vivindo por Fontiñas. Esto non sei se é moi supuesto. Estilo. Bueno. Sí, el barrio sempre. El barrio sempre, tío. Se pode deixar o barrio. tamén, volvendo así un poquinho a música, con que máis estilos che gustaría experimentar como artista? Pois non sei, co que vai vindo un pouco, porque realmente como con Boyanca e con, o sea, como con Boyanca xa hai un espectro electrónico moi amplio cuberto. E conmigo, por outro lado, tamén, porque realmente como son eu solo, pois a ver que me vai a decir a mí que non faga trap ou que non faga industrial techno, sabes? Entón, pois non sei. Realmente, os estilos que me interesan, moitos, pois xa me estou acercando así un pouco, e, bueno, obviamente son cancións que no, que estou facendo e que non están en circulación e tal, pero bueno, sí que pues algo más de tecnillo ahí sí que me gusta. O trap obviamente me flipa,
y bueno, esas cosas así más electrónicas, pues sí que me mola. Pero bueno, igual algún día fago, pues no sé, electropop, con más cariño o algo así, o qué sé. ¿Cómo le vas na cabeza tantos proxectos abertos a ver? Porque acabas de dicirlo, non? Son varios estilos diferentes. Claro, está cada un no seu nome, non? Dos proxectos, pero na túa cabeza está todo mesturado. Como o levas? Pois... Non sei, home, para mí sí que estilísticamente... Bueno, obviamente, cando estuvo con Boyan Costova, eu solo son o 50% do grupo, entón xa o rollo cambia que flipas. Simplemente porque está Cibran dicindo, oye, loco, sabes? Pero bueno, eso, con Cibran, todos os rollos electrónicos de bailar e hip-hoperos, pues, todos os que nos interesan creo que están tocados, e despois eu comigo mismo, pues, non sei, o que me apetece. Igual estou unha temporada escutando tecno, e eso, e fago tecno. Ahora estou facendo tecno aí. Pero, igual, sabes, igual mañá me levanto e o borro, que tampouco hai... Non borres nunca nada, Gardo. Sí, sí, teño borrado moitas cousas. O sea, pero total, fago outras que tampouco... Preguntan por aquí, xa falamos de non de facer temas e producción. Para cando un tutorial de producción, aproveitando aí a cuarentena? Oh, no, eso... Hostia, o sea, a mí me cunde, pero eu de alumno, porque teño... O sea, eu non produzco coordenador ni nada de eso. Entón, pois... Bueno, espera, déxame ver si... O sea, vamos a enseñar o rollo, pero déxame ver si teño algo que non se poida ver aquí. Hai moitas preguntas sobre cousas que non se poden ver. Bueno, pois isto é a miña caixa de ritmos, que aquí fago pois as baterías e tal, e os baixos. Despois, este é o meu sampler, que aquí pues, grabo todas as cousas que me gustan e despois ordeno as e tal. Este é o meu autotune. Despois, este é un sinte que me encanta. Aquí teño outro par. A mesa para... Bueno, para ter todo xunto. E os monitores e tal. Entón, como non fago todo con, como digamos, con aparatos externos, pois é o que é de producción, como pode ser, eu que sei, o Heavy, ou Tiago Pico, ou cousas desas, ni puta idea. Teño un laboratorio montado, máis que... Claro, hijo, vale, son xente que pode facer grabacións profesionales, que realmente, pois, bueno, para ser productor, se non tes eso... pois pode ser un pouco percal, e eu non o teño. Pero bueno, andamos en eso, estamos trabajando en ello. Hai un, non sei se diría un tema tabú, no mundo da música, que, por exemplo, no mundo do deseño e das artes, vese perfectamente que, por exemplo, sae, eu que sei, unha modelo que fora Photoshop a tope, non pasa nada, porque o que tenga que dar bonita. Ti como ves o tema este de, da crítica ao autotune? Porque hai esa crítica de, ah, Dios mío, non están cantando de verdade, pero é que realmente non hai ningún artista que non utilice autotune nun tema. É dicir, necesitase un pouco de eso. Ti como levas ou como te posicionas respecto a este tema? Ostras, eh. Eu aquí, pois, non sei. A ver. É que creo que hai moitas movidas que decir... Unha, e se eu paso de puta madre con autotune, que cojones pasa? Xa non teño dereito a facer música, xa? O sea, xa no, tú no. A tú así no. Eso é o punto número un, sabes? E despois, no, el autotune que non sei que, el autotune faixe as letras, amigo, ou amiga, ou faixe as melodías, ou faixe patá, sabes? Eso é de peña... que non, o sea, que son uns ignorantes, porque eso, jo, va, meu amigo Nuno, o de Grande Amore,
Siempre que surge este tema, di, eso es como cuando mi abuelo tocaba en una banda y de repente bebo jazz y mi abuelo decía, hombre, es que un pavo solo tocando batería, así calquera, así no te jodes. Y es un puto mismo, en plan, ¿sabes? Son cosas tan absurdas que no me caben en la cabeza, tío. Y además, ¿sabes lo que pasa? Que yo canto chunguísimo, tío. Entonces, ¿por qué no voy a poder poner algo para que suene de puta madre y que yo estoy en casa? Y, tío, y me creo aquí, buah, no sé, Cher, ¿sabes? Y estoy una puta gloria, ¿sabes? Y, pero no, como no sé cantar, no he tenido derecho a pasarlo guay haciendo como me salga a mí. Pues me parece algo hipernazi, porque si en vez de autotune, pos, relaciones de pareja, pues eres de Vox, amigo, ¿sabes? Me cago en Dios. Pues luego pero bueno, es que... No, que una de las características tú has ido, era eso, ¿no? Que usas autotune casi como pues una ferramenta más para xogar ca voz, crear nuevos sons, nuevos ritmos. Eso, lo que mucha gente parece que ve muy mal este tema, cuando da mucho xogo, como acabas de decir. Claro, y además, por ejemplo, es que hay poco y no vi ni todo. Vi una entrevista a Paco de Lucía, pues es que no sé qué le preguntaban de, guau, pues mítica de, ¿qué es lo que más te gusta de la música y tal? Y Paco decía que cantar y que daría todos los conocimientos que tenía de guitarra por cantar. Hoy en día, eso se puede, tío. En plan, y a hostia, ¿sabes? Quiero decir, que un pavo que quiera cantar y no da, y no da, y no da, pues de repente, o que le falta, que o mejor afinar o tal, pues teno, buah, de puta madre, ¿sabes? No sé, es tecnología, es progreso, es a humanidad, yo qué sé, tío, no sé. Yo, por ejemplo, sigo, no sé si conoces a algún rapaciño que es youtuber, que o Gema Altozano este, que, bueno, fala un pouco sobre música, bueno, fala todo sobre música. Un dos seus vídeos era isto, ¿no? Unha reflexión sobre autotune, que non hai que ser un pouco tan críticos, é certo que hai voces que son espectaculares cantando sin ningún tipo de axuste, pero que tampouco se hai que poñer eso tan nazis co tema do autotune, que bueno, que todo o mundo peca nele e non está mal. Joder, y mira que no hay movidas con autotune que son una mierda, me cago en Dios, ¿sabes? Quiero decir, joder, que parece que de repente el autotune es, pues no sé, comprar ya las canciones o productor de J Balvin, entonces claro, está todo feito, ¿sabes? Pero bueno, como conclusión final, toda esta reflexión está muy guay, pero me gustaría enfatizar, ¿no?, de... Pero que hago paso guay así, no me radies, ¿sabes? Chicho, 2020. Claro. ¿Para cando unha canción sobre o gran Miro Pereira? Pois con Boyanca Costova, que bueno, que temos aí... Bueno, hai pouco sacamos a do canción esta de Abel Caballero e tal, pero bueno, ahora vamos a sacar unha que non é exactamente de Miro Pereira, pero sí que empieza con frases que él dice en una serie y tal. Y bueno, está dentro de nuestro imaginario, obviamente. Y una pregunta, bueno, por aquí también... ¿Farías una colaboración con De La Cruz Show? Hostia, por supuesto, chaval. Me cago en 10. Joder, yo digo que me parece un... ¿Cómo? Dime. Ah, que no, que obviamente que faría, joder, parece más hostia. Quiero decir, son dos personas que tienen amplia cultura musical, ya no solo de referencia, sino como de, pues incluso de, joder, de instrumentos, de sintetizadores y tal y cual, que yo creo que a Peña, Moitadela, eso no lo sabe. O sea, porque bueno, yo cuando toqué con ellos y tal, pues dicen yo a Juan, que o, bueno, a mente pensante y tal, joder, que me enseñara cómo hacía las cosas, y realmente tengo un trabajo de cojones, ¿sabes? Que no me fai calcar eso, que el fai. Y además que, joder, son una gente que vive a música de verdad, monta un fiestón alucinante, y joder, ¿qué más se puede pedir de la música, no? Indo con gustos,
Preguntan por aquí, preguntas trascendentales. ¿Camela o Ráfaga? Pues non sei. Home, Ráfaga ten Mentirosa, que é como la Biblia. Pero bueno, Camela ten moitos hits tamén. E eu creo que Camela a nivel estético pois son superiores a Ráfaga. Entonces non sei. Los dos. Que tal te levas coa xente que te segue? En plan, supoño que para ti, dende que empezastes cos teus proxectos, ainda que ti non o queiras un pouco asumir, estalo petando, que tal levas isto de xa ser coñecido, de que a xente, bueno, sabe quen és, que te segue? Como levas esta nova vida, por decirlo así? Pois tampouco te creas que... Pois non sei, normal, quero dicir... A peña, a inmensa maioría son peña supereducada que eso, pois es mola o que fago e tal, e pois é guai, entón pois non sei, é difícil que te parezca mal que alguén che veña a decir, oye, que me gusta, pois non sei, a túa sudadera, sabes, pero a outros niveles, entón pois, que claro, que hai sempre peña un pouco máis estúpida ou tal, que o mellor... Obviamente, tontos en tus lados, pero bueno, a xente é a hostia. Quero dicir, todo o mundo ven sempre cunha sonrisa enorme, que a mí o que me gusta tamén, e eu que intento, pois non sei, tratar de evocar coa miña música, sabes? O trap, todas estas novas tendencias que bueno, que xurden como o teu estilo musical e tal, ao primeiro son bastante pois polémicos. Como levas ti iso, non? De que moitas veces se xulga no primeiro momento estes novos estilos que están nacendo e que están nacendo, que xa naceron e agora están petando. E por que se xulgan? Quero dicir, é que, por exemplo, algo que pasa co trap e co reggaetón e así, é que un dos maiores argumentos en contra é que é machista. E eu digo, pero me cago en Diola. E la dulce niña Carolina non tiene edad para hacer el amor? Que? Sabes? Eso parece un triple de fuerte que aparte, a peña que digo reggaetón é machista, non sei, eu creo que entón os máximos exponentes de reggaetón tampouco se escoitou. Porque ya iba alguien que diga, oye, mami, te quiero comer la tota, que non sei se o digo ou non. A mí non me parece machista, pareceme super legítimo e de puta madre, sabes? O sea, quero dicir, porque non lleva a poder decir esas cousas se a chavala quere, sabes? Eu poño aquí porque eu non, bueno, teño os meus gustos musicais, non, e tal, pero que tamén existo reggaetón feminista, que é tremenda jauría, que fan reggaetón feminista, e o problema non é o xénero musical, o problema é quen fai as letras. Claro, quero dicir, é o que te dicía antes, tontos hai en todos os lados. Entón, sempre hai tontos no reggaetón, hai tontos no rock, hai tontos na carnicería e na cola do súper. Entón, pois, pero non sei, o que me fai gracia moitas veces é que peña que ten uns referentes musicais determinados, pois eso, me veña a dicir a mí que o reggaetón é machista, e eu digo, pero me cago en Diola. Pero se a ti te gusta el country e solo falan de andar cheos e chegar a casa e pegar a muller, sabes? Quero dicir, eu que sei. O sea, tamén quero remarcar, obviamente, a maioría de estilos da música foron nun contexto xa na humanidade hiperpatriarcal e hiperchungo. Entón, claro, tamén hai que entender que a corriente, o sea, non por xustificación, sino por explicación, sabes? Que a corriente de sempre foi esa, pero non musical, sino da humanidade, sabes? Entón, bueno, é importante que os novos artistas que están saindo agora, pois iso, que non se volva a pecar no que os outros pecaron xa, evitar facer iso, tipo de cancións que se san eso, machistas, ou que, pois iso... É que eu creo que xa non se trata nin de evitar, porque se tens que evitar facela, chungo, sabes? O sea, guai é que nin che salga. Exactamente, non facela.
ten que ser un rollo aí superado de, non sei, tío. Pero bueno, eu con eso sí que me rayo, por exemplo, de decir, buah, o mellor direi algo aquí que e alguén pensa que son un puto depravado, algo así, sabes? E entón, pues con eso sí que un momento, que necesito coller agua. Pues sí, mirando. Pues con eso sí que me rayo porque me parece unha mierda chunga e cando pues noto un pouco de eso na música de algún outro, pues sí que digo, me cago un día. ¿De dónde saldrás tú, sabes? Pero bueno, creo que se sobreentende que eu non fago esas movidas, sabes? Quero decir. Y respecto, ahora volvemos a cuarentena. ¿Cómo estás levando o tema de non facer deporte? Bueno, a mí falaron a casa, pero o tema de sair a mellor afora, temas de comidas, que comes ti, por exemplo, estos días? Pues a ver, estas latas, eres unha persoa sana que come verduras? Bueno, eu fixen dúas salidas ao súper de momento e pues comprei bastante, sendo responsable para que ademais peña non quede sin. E, joder, pues teño carne a tope, teño pescado a tope, teño embutido a tope, teño arroz, pasta, huevos, patacas. E cada día voulle dando aí unha cousa. Hoxe fixe unha tortilla que creo que me saliu de puta madre. E nada, estaba... pois... Estaba de modita subir fotos de tortillas. Ah, pero espera, que te enseño, para que veas que non soy un fantasma, eh. Home. Mira, mira. Está xente poñendo antes un how to. Hostia, sí, señor, se oye muy redondillo. Mira, sí teño brácola aquí, eh. Teño brácola, eh. Que a peña non lle mola brácola e a mí flipa o brácola. Ti, vamos a crear polémica para que despois a xente pues, se enfade ou non. Ti a tortilla desfeita ou ben feita? Que o ovo chorre ou que estea, eso, ben feita, como se fixe unha tortilla de toda a vida, ben feita? Home, que chorré siempre, ¿o qué? Siempre chorré. Somos pocos, pero defenderé que a tortilla tiene que estar bien feita toda mi vida. Bueno, a mi abuela hacía casi filloas, más que tortillas, ¿sabes? En plan, era un rollo ahí feitísimo y sabía muy guay, ¿eh? Pero para mí sí que me mola así algo más suelto dentro. Uf. Se tuveras, xa que somos os dos de Compostela, e vou facer agora compostentrismo a morte, se tuveran que sair hoxe de festa, porque Pedro Sánchez acaba de sair no telexornal dicindo que se acabou a cuarentena, todo o mundo para a rúa, onde sairías de festa hoxe? Pois non sei, seguramente bebería... Claro, con puta mierda que non se pode facer botellón, joder. Pero si non, o que molaba era... facer botellón aí na calle, que xa levamos non sei canto tempo na casa, e, joder, despois ir, pois non sei, o Filandón, ir o Flows, que está aí nuno ponendo temazos, e despois o Tramo, que din aquí Record Force, e me gusta ir o Tramo, eu vou, pero non participo. E despois, nada, pa casa. Eu recollo pronto, eu cando xa son cousas de pagar entrada e así, xa digo, no, mira. Compartimos totalmente a visión. Bueno, menos na sala Carmen Pontevedra, que así, aí sí que pecho sempre. Logo ti iso de rematar no Maicar, non? Eu no Maicar, entrei unha vez e dixen, non volvo aquí na miña puta vida. E non volví na puta vida ainda. Bueno, para que nos siga non saiba que a sala Maica, bueno, a sala Maica, o Maica é onde se acaba todo o mundo en Compostela, cando acaba a festa van todos para o Maica. Ese é o Maica. Menos eu. Eu tamén entrei dúas veces na miña vida, que eu ahora en serio, eu entrei dúas veces, pero recomendo moitísimo ir ao Maica. Non queremos aquí fundir negocios.
Eu non recomendo. A mí, a verdade, non me mola. Bueno, preguntan algo, xa falamos, pero bueno, por comida favorita. Buf. Moitísimas. Buf. Incontables, innumerables, además. Pero non sei. Unha. Buf. Hostia, Agüita, Podrían ser os callos da miña tía. Pero callos, callos de toda a vida, non callos de, como entenden, a xente por fora. É dicir, garbanzo... No, a xente por fora fai cousas con tripas, non son callos. E que a mín as tripas molan, Pero a mín molan os callos, os que, porque os meus pais son da zona de Lugo e tal, e ali, pois casi non se lles bota comino, e tal e cual, e clavo e esas movidas tampouco. Ali, cousas básicas. E, bueno, a mí me parece un espectáculo eso. Unha locura. O que pasa é que sempre como o demais e despois arrepinto. É o problema. Falamos que única... dos callos. Sí, sí. O que pasa é que os callos é o único que me pasa que estou comendo e digo, buah, tío, estaba sentando chungo, pero está riquísimo e teño que seguir, sabes? Xa descansaré mañá. Sí, sí. Eu tamén tive melenas como a ti, e sei o que separarse delas, pero vas rapar o pelo na cuarentena? Que está hora de modita, ao parecer. Afeitarse a barba e cortar o pelo, non sei por qué. Pois mira, eu tiña pensado cortar o pelo en breves, porque estou hasta os huevos, así falando un pouco en plata. Pero ahora que eu corte todo o mundo, pois xa non quero, hombre. Ahora se digo, pois no. Pois ahora, hasta o cu. O pelo hasta o cu. Preguntaron por aquí tamén, ti que és máis dunha estrella, entendemos Estrella Galicia, ou unha 1006? Estrella, eu creo. É que a 1006 é como... A 1906 é como comer un bocata para mí. En plan... como dúas, o sea, bebo dúas e estou reventado, pero de cheo, xa. E que as estrellas ainda, bueno. Logo ti a Red Vintage nin tocada. A que se me fai moi fuerte, verdad? A ver, eu tampouco son un gran bebedor. Quero destacar. Bueno, que onte eu considero que quedei moi mal tamén. Porque preguntei tamén a Sabela polo tema de que cervexas tiña ela na neveira e tal. Desde aquí mando unha mensaxe de non tomar alcohol, de... bueno, pues que non fai falta beber para pasalo ben, chicos. Sí. A ver, non sei. Depende de como te conozcas tú e sepas como vai ser o rollo, ¿no? Pero bueno, entón, non sei. Bueno, esta pregunta sai en todos os directos, tú. Está la vendo. Filloas ou orellas? Pero en todos os directos a xente está obsesionada con saber iso. Non sei por qué. Filloas. Di que zona és ti? Ti és de Fontiñas, pero de Lugo tamén. Sí. Os meus pais son de Carballedo, que é pues, como a comarca máis sur que limita con Chantada. Tamén por eso, bueno, teño unha canción que se chama Chantada en festas. E bueno, é porque realmente Carballedo, pois, está tan cerca de Chantada e a xente cando ten que facer cousas importantes e o irse de fiesta moi gorda, pois vai para ti. Pregunta por aquí, churrasco de porco ou de tenreira? Que tas ti na casa? Que dixetes que compraxes carne? Eu churrasco. Joba. Que preguntas, Aquí non vale de todo, no. Unha ou outra. A ver, flipan máis dúas, pero se tuvera que desaparecer unha da terra, eu quedaríame co de porco. O que pasa que, pon aí alguén churrasco de polo. Churrasco de polo ni de coña. O sea, existe. Polo chungo. Existe iso? Non sei, pero eu non como polo.
casi nunca, así como gato. O sea, puedo comer polo a mellor 3 veces o ano o así. Imagínate, es que no me mola. Imagínate que ahora na Wikipedia túa aparece todo o tema, vai, esos temas musicais tal, como anécdota, nun come polo. Pois non. Mira, en 2019 comín polo 4 veces. Hostia. E agora en 2020 creo que levo unha. Pero, o sea, de cuarentena non hai nada de polo na miña casa. É dicir, hai porco e tenreiro, basicamente. Sí. Preguntan por aquí tamén se eres máis de licorca ou era licorca ou que? Ou herbas? Herba, licor de herbas ou herba? Creo que poñía herbas, non herba, pero... A ver, para despois de comer, herbas. Para chupitear no medio da noite, licor café. Bueno, está aquí a xente comentando que o polo grellado, pues claro, a ver, eu son do norte, bueno, son do norte, son daqui ao lado, bueno, pero que eu non limito con Portugal, o polo grellado parece limitado aí con Portugal, teño que viaxar máis. Nada, polo nada. Polo nada. Este directo non se come polo. ¿Consideraste un alpinista do merengue? Esta que puso en uno, ¿no? Sí. Pues sí, un alpinista do merengue, porque bueno, merengue como un deporte y claro, exige de cierta preparación, tanto física como mental, porque bueno, es como un deporte, es una forma de vida, es un estilo de pensamiento. Entonces sí, me considero un alpinista del merengue. Para ir finalizando, ¿qué será o primeiro que farás en canto xa levanten a cuarentena e poidamos a ella? Políticamente correcto, pois non sei. Xuntarme... Sí. Xuntarme co... Pois supoño que camiña en familia, cos meus colegas, ir a comer a un restaurante e, pues, non sei, salir de fiesta. O que pasa que, como supoño que non se podría salir de festa así de sí. Primeira estando levante unha cuarentena, pues... Sí, posiblemente, sí. Pero bueno. Bueno, pregunta por aquí, tamén estaba por aquí apuntada. Elvis Crespo ou Wendy Sulca? Wendy Sulca. Ostras, pues Wendy Sulca non a controlo, así que Elvis Crespo. Pero bueno, bueno apuntar, ¿eh? Porque si é a escoller con Elvis Crespo, carallo, ¿eh? Disputar yo un puesto Elvis Crespo, agüita, agüita, ¿eh? Déjenme coller un boli. Pues non sei se alguén máis lle quere facer unha pregunta, porque imos ir xa remantando, porque non se sabes, pero Instagram corta os directos cando pasa unha hora. Sí, canto de ahí. Pues levaremos unha hora, imos facer unha hora en uns minutos. Oh. Iso, se alguén quer que facer unha pregunta de última hora, pues que poña aí esa Chicho elixirá cal máis lle gusta e imos despedindo. Nada, eso, que agradezco moitísimo que te prestaras a estos directos así de cuarentena para compartir, pues eso, os coñecementos, os pensamentos, sobre todo, ca xente. E sobre todo para facerlle pasar un bo rato a toda a xente que nos está vendo, que está sendo un montón. Perdón, que se me caeu o móvil. Que se me caeu o móvil, perdón. Pues están facendo xa algunhas preguntas, se queres ti cando vieron a contestada. Ah, é que non estuvo atento aos comentarios. Non sabes quen é Wendy Sulca? Pois non se pode saber todo na vida, joa. Apuntou, non hai de saber agora. Sí, está apuntado, mira. Que así se escoito.
No sabes quién es Wendy Sulca. A ver, ¿por qué no me carga los comentarios? Churrasco de polo, nada. Vacando fontiñas en festas. Pues espero que muy pronto, me cago en 10. Filloas u orellas, filloas. ¿De qué zona sodes? Santiago. Colabo con De La Fuente. Está muy bien, pero ti es indie, meu. Bueno, no se puede ter todo, joa. Pero ¿cómo comer tripas? Cocidas. ¿Cepillo de dientes tradicional o eléctrico? ¿Cómo? ¿Cepillo de dientes manual, de este de toda vida o eléctrico? Pregunta. Manual, manual. No hay que ser vagos. Pois, meu, pois é que eximos pechando xa directo antes de que Instagram non lo corte. Pon un aquí, pangolín con cachelos. Así empezou todo. Sí, sí, sí. Pon pangolín a feira. Pois nada, iso, meu. Moitísimas grazas por compartir este rato con nós. Sobre todo a xente que estivo aquí, eso, 56 minutos escoitándonos, pasando ben, pasando un bo rato. Nada, meu, que vaya ben esta cuarentena, que acabe pronto, e poder vernos en algún festi ou que sexa polo verán, que o gallá pa aquel tempo xa este todo solucionado. Pois espero que sí, que se solucione todo pronto, que non cancelen máis concertos, que se non, non hai para comprar bistecs, e pouco máis. Exactamente. Pois nada, pois moitas grazas, grazas a todos, e mañá outro directo con SES. Yuhu! Aperta, meu. Chao, gracias.